Se recordas, o sábado a zona máis afectada polas treboadas foi o interior da Coruña, pois hoxe teño que contarche que pola tarde será o centro e a montaña de Lugo onde se agarda que os episodios treboentos sexan máis intensos. Mesmo se vai activar un aviso de nivel laranxa. Que significa isto? Que aí, aínda que sexa de forma local, os episodios poden ser puntualmente intensos, chuvia que pode descargar con moita intensidade e non só vir acompañados de tormenta, tamén de pedrazo e xusto cadrando con este fenómeno atmosférico, pois os refachos de vento poden ser especialmente intensos. É certo que noutras zonas, no interior da Coruña, na Mariña, no sur de Lugo e na comarca de Valdeorras, xa na provincia de Ourense, tamén se van a activar avisos por estes episodios treboentos, pero será nestas comarcas do interior e da montaña de Lugo onde se agarden máis intensos. Por lo tanto, moita precaución dende o mediodía ata ben entrada a tarde, xa que as chuvieiras poden nos dar máis que un susto.